Aquí dícese, para decir aquí, dicimos acó, e acolá. Para decir outro sitio, acolá. Ou vai aló. Íbamos andando a estas festas e en zoquiñas. Moitas veces cambiábamos os zapatos despois aló as mulleres solamente. Os porcos, cando se matan, cando se colgan, pois nas patas de atrás méteselles un ferro. E entonces nosotros aquí chamámoslle un chamuril. Eu podería dicirche, bueno, pois nosotros mañá vamos de viaxe. Nosotros. E vosotros sabedes dir? Un supoñer. Aquí, para falar con outra persona, tratámola de tú. Na parroquia de Bretoña, un pícaro, pois é un neno. Isto é chao, este prado é ben chao. Pois por aquí, en sentido plural, dícese pantalós. E en singular, pantalón. Pois mira, meu irmão marchou para Barcelona e aló está. Meu irmão en Barcelona. A miña irmá sí que se casou aquí con albañil e entonces aquí é onde está ainda. Cando teñan mira ou cando saia de mira vou a chamar. Cando señan as 12, vente, que vamos tomar o café. Un dicir. Eso. Cando señan, non sexan, señan. Eu diría esteña ou seña, sí. Arquexar é cando unha persona vai moi fatigada. E iso é. Aquí as velaíñas son o que generalmente lle chaman mariposas. Hai varias clases delas. Unhas que teñen como un polviño nas alas, chamámoslles fariñeiros. Pois dícese dunha persona churrusquiña, aquela unha muchacha pois bonita, que se ve nela que é cariñosa. Unha palabra cariñosa logo. O carcante é un... como, eu non sei como... ese é un bicho que ten moitos pés, non? Parecida como se foron a... esta é unha langosta, unha cousa así, non? Cando é unha auga moi mesta, chove unha amiguinha, chamámoslle barrufar. Baduar. Falar moito. Falar moito. Falar moito. Desordenado. E ao mellor sin fundamento. Eu é o que lle chamo baduar. Falar moito de todo e igual non entender moito de nada. Algo así. Todo isto é dentro do municipio de Pastoriza. Cando o leite está tan quente que vai por fora, está a ferver. Lugar no que hai edificios e vive moita xente. Cidade. Descansar. Vostedes saben que dos grandes sempre se disputa a patria. E polo río Miño discuten Meira e a Pastoriza. Se nace en Irimia, que é de Meira, ou se nace en Fonmiñá, que é da Pastoriza. Esta é unha cuestión que únicamente poden decidir os xeólogos. Pero desde o punto de vista lingüístico está claro. Fonmiñá deriva de fonte miñana, fonte do Miño. Se ao que queira, na Pastoriza fálase un galego que conserva palabras moi bonitas. Arrelúate para aló é o que en Moraña decimos chégate para alá. A Pastoriza está na zona do aló, Moraña está na zona do alá. E cando un caldo repugna porque ten moita graxa, na Pastoriza din que está esgremio. E cando un produto do campo deixa moito beneficio, din que deixa moita poulada. Vai a poulada deixou aquel xato. Todos os galegos debían de ir unha vez na vida ver nacer o pai Miño, e así terían unha opinión propia sobre se nace en Irimia ou se nace na Fonmiñá. En calquera caso, terán como beneficio que oirán falar un galego moi bo. Agur.